moitas grazas, grazas a Jorge por esta presentación tan amable, grazas tamén por convidarnos a estar aquí, grazas obviamente tamén ao Concello de Cabana e a Diputación por organizar estas xornadas que, bueno, eu realmente creo que teñen moita importancia porque divulgar sempre é algo que ten un valor per se. A comunicación da meteoroloxía realmente é algo bastante complexo e é máis en Galicia. E, bueno, eu retomando un pouco o tema do que acaba de falar Mabel agora, pois a miña intención era falarvos da riqueza meteorolóxica que temos en Galicia, de por que nunha mesma xornada temos tantas diferencias nos parámetros, na cuberta de nubes, na chuvia, nos ventos e a explicación dos numerosos microclimas. E isto, bueno, é curioso porque Jorge na presentación xa vos indicou que eu cheguei, eu non son climatólogo para nada, eu son físico e eu, despois de rematar a carreira, digamos que eu, bueno, entrei en física, quería ser, como case todo o mundo, físico teórico ou astrofísico, pero, bueno, despois a vida vaiche levando por outros derroteros, e, bueno, centreime neste tema das ecuacións non lineales. Realmente é un fenómeno moi interesante que, bueno, como di Jorge, pois ten fenómenos emerxentes, son ecuacións que dependen moitísimo das condicións iniciais, e, bueno, un paso nos anos 90 pois foi de aspectos bastante teóricos das ecuacións non lineales pasar ao que é o medio ambiente, os océanos e a atmosfera. Eu traballei nos océanos nos anos 90 e despois, digamos que cambiei de fluido, pero, bueno, para min estaba facendo prácticamente o mesmo porque as ecuacións son as mesmas, son as ecuacións de Navier-Stokes. E, curiosamente, eu ao principio, cando empecé a traballar nisto, non acreditaba moito neste tema dos microclimas. Teño que reconocer que eu pensaba que era estes particularismos que temos en Galicia, que cada quen quería que o seu concello tivese un clima un pouco diferente dos demais. Pero, bueno, os científicos traballamos con datos e eu, a forza de ver todos os días as situacións meteorolóxicas, pois acabei sendo o máis convencido da cantidade de riqueza meteorolóxica que ten Meteo Galicia, que é algo que complica moitísimo a comunicación, realmente. En televisión o sufren, e nós tamén o sufrimos moito nas radios e, bueno, coa prensa escrita. Entón, bueno, en primeiro lugar vou a presentar moi rápido, porque eu creo que xa todo o mundo coñece o que é Meteo Galicia. Como ben dixo Jorge agora mesmo, sería a Axencia Meteorolóxica de Galicia. A mí non me gusta decir da Xunta porque realmente creo que é de todos. Nos presumimos moito e traballamos moito para que Meteo Galicia sexa un servicio absolutamente aberto a todo o mundo. Encántanos colaborar coa xente de televisión, coa xente de radio, chámanos moitísimos particulares, temos os teléfonos sempre abertos porque pensamos que, digamos, nós temos que devolverlle á sociedade o que a sociedade nos deu. A sociedade nos deu unha formación, a sociedade nos está pagando, ao final, os nosos salarios, as instalacións, os mantementos das estacións meteorolóxicas, e entón nos temos que devolver iso. E un xeito de devolverlo é abrindo os teléfonos para explicarlle a xente, pois, decía Mabel antes, o tema das gandería, por exemplo, o tema dos ensilados, tema de turismo, en fin, moitísimas cuestións. Entón, é un servicio pois que témolo aberto dende o ano 2000 e, bueno, estamos sempre traballando coa idea de ir mellorando. Entón, o xeito de traballar, isto é importante, aínda sen entrar no tema da micrometeoroloxía ou dos microclimas, é un punto de partida importante pensar que a meteoroloxía é unha ciencia, igual que a climatoloxía, porque ás veces esquecemos isto, e nós, e seguramente Mabel o terá sufrido algunhas veces, pois pensan que damos vaticinios, non? Esta palabra, a ver, estades vaticinando, non estamos vaticinando nada, estamos calculando. O que pasa que os cálculos proveñen, eses modelos dos que falaba antes Mabel, son modelos que tratan de resolver dinámicas de sistemas extremadamente complexos. E, ademais, bueno, os físicos que están aquí na audiencia isto van non entender moi ben, as ecuacións de Navier-Stokes, que son as ecuacións que levan a dinámica do sistema, non teñen solución analítica, e iso que quere decir é que non se poden resolver, salvo en casos moi simples, con lápiz e papel. Así que hai que simplificalos, e esa simplificación é o que chamamos modelos. E toda simplificación, pois, conleva os seus erros. Pero, ademais,
Os R non lineales son ecuacións que dependen moitísimo da condición inicial. E entón, se este obxecto que eu teño aquí, pois, bueno, se o deixara caer agora, pois podería calcular rapidamente, calquera de vos, canto tempo vai tardar en caer e a que velocidade chegaría ao suelo en función da condición inicial, que está en reposo e a 1 metro. Pero meteoroloxía, realmente, se está, en lugar de estar a 1 metro, pois está a 1 metro e 1 milímetro máis arriba ou máis abaixo, bueno, pois eso é un error, unha milésima de segundo, e non pasa nada, pero meteoroloxía, eso sí é importante, esas pequenísimas diferencias nas condicións iniciais fan que a dinámica do sistema poida cambiar. Entón, bueno, nos traballamos o primeiro con observación, e isto é moi importante sinalalo porque é a base de todo. Ás veces perdémonos moito nos mapas, nas visualizacións, etc. Pero realmente, se non hai unha base de observación, se non temos o planeta ben monitorizado para ter esa condición inicial o máis exacta posible, despois non vamos a poder pronosticar. E isto é algo que, bueno, é bastante caro de manter, non é tan bonito, mellor, como, bueno, pues facer os modelos, amosar as imaxes, etc., pero é algo absolutamente necesario, manter as redes de estacións meteorolóxicas, manter series longas coas que nos podamos traballar. Despois temos os modelos, bueno, pues nos utilizamos un modelo que é o WRF, a ver se consigo sinalar aquí, bueno, da igual. Temos os modelos, que son isto que vos explicaba, esa simplificación das ecuacións, e temos unha implementación operacional, porque obviamente unha cousa é estar facendo un traballo de investigación, no que eu collo un caso de escola e fago pois uns modelos e despois paro e vexo os datos, e outra cousa é algo que nós temos que facer todos os días, 2 veces ao día, de feito. Entón, todo isto está xa, digamos, automatizado, como o modelo colle os datos. Pensade que unha das simplificacións que se fan nas ecuacións é discretizar. Discretizar quere decir que non resolvemos en continuo, que resolvemos en puntos concretos, pero os datos non van a eses puntos concretos, están distribuídos aleatoriamente, entón todo iso ten que entrar no modelo, ten que xerar unha condición inicial e despois ten que executarse. Entón, iso é o que se chama a implementación operacional. A partir de aí poñemos unha serie de produtos e de servicios na web, os distribuímos e finalmente pois chegamos a todos estes usuarios finais que, bueno, pois é toda a poboación de Galicia realmente. Entón, esta diapositiva é a diapositiva que lle poñemos aos nenos, cando veñen a visitarnos, pero, bueno, a min gústame levala a todos os foros realmente, porque o tema de diferenciar tempo e clima é bastante importante. Agora temos o cambio climático e mañá virán aquí tamén 2 especialistas a falarvos desa cuestión, e entón, se non sabemos o que é o clima, moi malamente poderemos falar nin decir algo interesante sobre o cambio climático. Non son dúas cousas absolutamente distintas, sería, digamos, dentro dun continuo como os 2 extremos, por decirlo así. Entón, o tempo, que o que nos, bueno, adicamoslle máis horas, serían a descripción das condicións da atmosfera nun determinado lugar e nun determinado momento, no traballo que fai Mabel na tele, por exemplo, pois decir, bueno, pois mañá venceremos con nubes baixas, e irán derretirando, e pola tarde fará sol, e a temperatura subirá ata 26, e o vento soprará deste xeito. Eso é o tempo, vai cambiando. E despois, vamos, digamos, coleccionando todos eses estados da atmosfera e conseguimos elaborar as climatoloxías. Entón, a climatoloxía é o que está nos libros, e, bueno, se pode representar con estos climogramas, pero, sobre todo, digamos que representa as medias. Canto, por exemplo, cando dicimos, ou dicía Mabel antes, bueno, o mes de xullo foi moi frouxo, por decirlo así. Bueno, con respecto a que? Pois con respecto, ou polo menos, aos 30 xullos anteriores, dos que podemos sacar un promedio, e dicir, bueno, pois, e vamos aos datos obxectivos realmente. Entón, unha cousa moi curiosa, por exemplo, que nos pasou este ano, foi que a percepción de casi todo o mundo é que xullo foi un mes moi frouxo, pero foi así nas Rías Baixas sí, foi frío, bastante máis chuvioso do normal, pero, por exemplo, na Coruña, bueno, eles teñen moitas queixas da zona da Mariña, da zona da Coruña, que decían que
o verán foi moi malo e resulta que tanto en temperatura como en chuvia resultou normal, incluso cálido e seco. É verdade que tivemos máis nubes que quizá das normais e aí, bueno, ten esa parte psicolóxica de que vimos un pouco menos o sol. Entón, bueno, un traballo tamén importante o de que os datos sexan de calidade, porque non pode entrar calquera cousa nunha base de datos, porque despois non faremos ben as climatoloxías e non poderemos saber se o clima está cambiando ou non. Entón, bueno, é algo que é importante. Entón, voume centrar xa no tema do clima e por que temos esa riqueza meteorolóxica aquí en Galicia. Entón, bueno, isto tamén é unha cousa que lle podemos aos nenos, no? Pero, bueno, que tamén é interesante recordar, no? Que factores son os que influen no clima? Por que temos o clima en cada lugar, bueno, pois que percibimos. Entón, depende da latitude, depende da orografía, depende da distancia ao mar, e despois, bueno, pois hai unha serie de elementos que son a temperatura, a chuvia, a humidade e vento. E entón, bueno, os seres humanos somos clasificadores, enseguida queremos facer clasificacións, por eso vos dicía antes que eu non son climatólogo, eu son máis a parte meteorólogo e meteorólogo físico. E entón, bueno, pois este tema das clasificacións sempre me pareceu un pouco forzado, por decirlo así, no? Porque hai a clasificación clasiquísima esta de Köppen, que atende principalmente as temperaturas promedio e as chuvias promedio. E entón, bueno, pois fai unha clasificación en función de que se os climas son tropicais, de latitudes medias, máis templados, máis fríos, etc. E, bueno, vemos como o mapa do mundo pois queda dividido en grandes franxas. Entón, o obxectivo tamén desta pequena ponencia é ir vendo como, digamos, poñendo foco en Galicia, como o mapa se vai complicando, porque aquí, se fixéramos un zoom, pois veríamos que prácticamente toda Galicia está dentro deste CFB, que serían os climas templados atlánticos. Entón, bueno, aquí saquei unha serie, estive me entretendo un pouco así estes días, vendo diferentes climogramas. Isto é algo que tamén me gusta facer cos rapaces cando veñen, non? Poño un climograma e lles digo onde credes que pode pertencer este sitio, porque hai moita xente que se sorprende, por exemplo, de que nas zonas polares apenas hai precipitación, porque a chuvia está asociada á capacidade que ten a atmosfera de conter humidade, e canto máis frío está, menos capacidade ten de conter humidade. Así que as zonas polares son zonas bastante secas, onde obviamente a temperatura pois é moi baixa. O clima continental pois sí que ten unhas temperaturas baixas, pero bueno, sí que ten unhas chuvias un pouco máis fortes. O oceánico sería o noso. Este é o mediterráneo típico tamén, que, bueno, é uns climogramas nos que apenas hai chuvia no verán, as temperaturas non é que sexan altísimas, pero bueno, sí que son un pouco máis altas, máis elevadas, subtropical, etc. Entón, bueno, isto, digamos, é un pouco esas clasificacións que, de feito, este Köppen fixo a principios do século XX e, sobre todo, tiña en conta a vexetación de cada lugar, non? Decía, por que en cada lugar hai unha vexetación diferente? E entón, bueno, se deu conta de que, obviamente, isto era en parte debido ás temperaturas e ás precipitacións. Entón, bueno, imos examinar un pouco máis de preto a cuestión de Galicia. Entón, factores que influen. O primeiro, a latitude. Bueno, Galicia está nas latitudes medias e o tempo que temos en Galicia, ao final, ven dado por unha loita continua entre o anticiclón dos Azores, o famoso anticiclón dos Azores, e, por certo, habrá que un paréntese, porque é curiosísima, Mabel comentaba antes o tema das cicloxénesis explosivas, pero é curioso que en Galicia a xente ten moito coñecemento, moita cultura meteorolóxica. En outros lugares te falas do anticiclón dos Azores e a xente non sabe realmente o que é, nin lle importa demasiado. E aquí, casi todo moita xente chama e di, e o anticiclón, entón, está aquí ou está lá, etc. Entón, bueno, simplificando moito, o que podemos decir é que aos anticiclóns lles gusta o aire cálido, e entón, a medida que vai avanzando a primavera, pois o anticiclón tende a subir en latitude, e entón, bueno, pois o que fai é, digamos, protexernos. Os anticiclóns achegan a estabilidade atmosférica. Cando na atmosfera falamos, outro dos termos que ás veces se confunden, cando falamos de estabilidade ou inestabilidade, non falamos dos cambios que hai no tempo, falamos de se a atmosfera ten ou non movimentos verticais,
que isto é moi importante, porque ás veces cando hai 5 días seguidos malos e decimos, pois continúa a inestabilidade, a xente de que va, isto está moi estable, todos os días está igual. Non nos referimos a eso, nos referimos a movimentos verticais. Cando hai moitos movimentos verticais é cando hai nubes e cando hai chuvias, porque o aire que está en contacto co suelo está un pouco máis quente, o subir enfríase, e como vos dixen antes, o aire frío ten menor capacidade de conter humidade, por eso se forman as nubes, os cumulonimbos, nubes de diferente tipo, e finalmente pois hai as precipitacións. Entón, o anticiclón non, o anticiclón tende a estabilizar, eso vese moi ben, por exemplo, cando hai unha cheminea, que o fume sube hasta un determinado punto e despois queda nunha altitude concreta, pois, bueno, eso é porque está aí o anticiclón e o que chamamos o nivel de subsidencia, o sea, aí está a atmosfera baixando e o resto non a deixa subir. Eso é moi malo, por exemplo, para a contaminación, a calidade do aire, cando hai anticiclón durante moitos días, pois todos os contaminantes non se moven e están aí xuntos na parte baixa da atmosfera. Bueno, entón, como funciona o clima de Galicia? Simplificando moito, o anticiclón gusta o aire cálido, primavera, verán, pois o aire cálido, hai máis radiación solar no hemisferio norte, máis aire cálido sube, e entón, normalmente o anticiclón pois nos protexe das borrascas e nos achega pois ese tempo de estabilidade atmosférica que non necesariamente é seco e soleado, porque despois veremos, e como xa adiantaba antes Mabel, pois o vento típico de Galicia no verán é o nordeste, porque, bueno, tamén simplificando moito, o vento nos anticiclóns vai contra das agullas, a favor das agullas de reloxo e nos borrascas en contra. E cando empeza agora o outono, feito, que é o que vai a pasar agora na vindeira semana, pois empeza a haber algo máis de aire frío, as borrascas gustan do aire frío, e entón, bueno, pois se comezan a chegarse, a deixar ventos de suroeste, humidade, chuvias, etc. Vale, isto se concreta un pouco no día a día, pois neste tipo de mapas, saquei aquí 3, pero vamos, isto é unha situación típica do inverno, coa esta borrasca bastante profunda, moitas isóbaras, o que quere decir que vai haber moito vento, e, bueno, pois o típico día de suroeste, cunha fronte fría, con chuvias, etc. As borrascas tamén poden vir dende o norte, e entón o que deixarían sería aire bastante frío e posiblemente neve en cotas relativamente baixas, e despois, bueno, pois teríamos as situacións anticiclónicas, esta é de inverno, cando sucede no inverno, pois hai xeadas moi fortes, e cando son no verán, pois trae aire cálido, de orixe norteafricano, e entón, bueno, pois temos os típicos días de moito calor. Entón, ademais diso, estas situacións e este movimento do aire, pois trae diferentes masas de aire. Temos masas de aire pois polar marítimo, ártico, que isto tamén é unha cousa moi curiosa, non? Como a xente pois ás veces pregunta se a masa de aire ártica ou polar, bueno, non ten tampouco tanta importancia, non? Simplemente é un pouco casi por convenio, non? Cando ven de Islandia un poquinho para o sur chamámoslle polar, e cando ven máis do norte ártico. Cando para nevar, por exemplo, a nivel do mar, necesitamos que a situación estea casi perfecta para que chegue o aire ártico marítimo e coa suficiente frío como para que, bueno, pois as temperaturas baixen. Isto, mañá Xavi Fonseca vai a falar desto, porque o tema do jet stream, aquí, vamos adiantar un momento, bueno, non, digamos que a circulación normal é unha circulación que chamamos zonal, digamos que o aire se move do oeste cara ao leste, facendo pequenos meandros, pero agora co cambio climático estamos vendo que cada vez eses meandros son máis fortes e hai influencias que veñen moi do sur, entón deixan temperaturas extremadamente altas e situacións concretas que se saen moito da normalidade, pero tamén, ollo, ás veces veñen directamente dende o norte, co cual un cambio climático como que estamos inmersos agora, con subida promedio das temperaturas, non exclúe para nada que casos como Filomena ou olas de frío poidan seguir sucedendo. E, bueno, pois con todo isto podemos ver que, de repente, o mapa da climatoloxía de Galicia pois vaise complicando un pouco, xa non temos unha soa cor, empezamos a ver 3, incluso, bueno, poderíamos ver, este mapa saqueino da Wikipedia esta mesma mañá, así que eso podelo consultar todos. Incluso, bueno, pois poderíamos ver algo de Mediterráneo, posiblemente pola zona de Berín, por esta parte. Isto depende moito tamén estos mapas da base de datos que teñan collido para facelo, porque, como ben decía Jorge, a rede que ten a Axencia Estatal de Meteoroloxía aquí en Galicia
non ten moitas estacións, entón hai particularidades ou peculiaridades que non consigue coller e si podería collelas a rede de estacións de Meteo Galicia, que son en torno a 150. Entón, bueno, vemos de todos os xeitos eso, como isto pois, vaise complicando e empezamos a ver xa máis matizacións. E a matización importante, importantísima, e Mabel tamén o dicía antes, en Galicia é a orografía, ou en xeral a xeografía realmente. Entón, o que pasa, digamos que se Galicia fose unha chaira, ou incluso se non existise, non habería tanta variabilidade meteorolóxica. O que pasa que o clima depende da latitude, e no caso de Galicia, pois, complexo, porque temos toda esa masa de humidade, o Atlántico, as borrascas, os anticiclóns, temos ás veces influencias africanas, influencias tamén de Europa, co cual, bueno, xa eso dá unha riqueza, pero a riqueza definitiva non la dá a gran variabilidade que temos na orografía galega. Entón, bueno, temos as rías para empezar, que un dos ventos máis típicos é o suroeste, entón, bueno, pois isto xa provoca toda unha serie de fenómenos. Temos por aquí unha zona un pouco máis elevada, a dorsal, o sistral que mencionaba antes Mabel, e, bueno, toda a parte esta da Mariña, aquí no medio hai depresións, en fin, hai, bueno, unha gran riqueza orográfica que interacciona con esas situacións desa escala sinóptica. Cando decimos escala sinóptica, que sempre se nos olvida, porque nós pensamos que todo o mundo sabe eso, sinóptico ven do griego, significa ver en conjunto. Entón, a escala sinóptica é a escala grande, dos miles de kilómetros, e a escala máis, a mesoscala, que chamamos os físicos, pois sería máis este tipo de situacións. Entón, bueno, aquí apóllome agora no Atlas Climatolóxico de Galicia, que elaboraron a finais dos anos 90 dous profesores, Martínez Cortizas e Pérez Alberti, de xeografía, porque este tema dos climas é máis, digamos, do ámbito dos xeógrafos máis que dos físicos, e por eso decía eu antes que eu non son realmente climatólogo, porque non me dedico a estudiar este tipo de cuestións, pero bueno, eles fixeron, digamos, todo un estudio cos datos que había naquela época, e, bueno, pois vemos, por exemplo, en temperatura, isto é a temperatura promedio anual, aínda así, pois as diferencias son bastante notables entre puntos do litoral, a zona de Ourense, a zona da Mariña, zonas máis frías, e aquí puxen como exemplo un ano no que máis ou menos, digamos, as temperaturas promedios non se afastaron moito da normalidade, para que vexades que eso realmente funciona así. O sea, a temperatura promedio do ano 2018, pois parecese moito, aínda que a escala de cores é diferente, parecese moito que acabamos de ver agora. O que pasa que, bueno, estas escalas anuais tamén esconden moita variabilidade mes a mes e moita variabilidade por tipos de comarcas. A precipitación é aínda máis espectacular, porque, bueno, Galicia ten zonas nas que chove casi 3.000 litros por metro cuadrado, 3 metros de agua, que eso é impresionante. Eu fixen, bueno, hai tempo así por curiosidade, un pouco con Xavi Fonseca tamén, vendo o clima, por exemplo, de Londres, unha cidade que todos pensamos que é moi chuviosa, e chove menos da metade do que pode chover en Santiago de Compostela, por exemplo. De feito, en Europa, bueno, os que sodes aficionados a isto, sabedes que hai unha cidade máis chuviosa aínda que Bergen, en Noruega, porque, bueno, ten os fiordos e un pouco unha situación semellante a nosa, pero despois, a partir de aí, eu recordo no tema este da espectacularización, que unha vez se nos ocorreu dicir que non sei que día fora Galicia o lugar máis chuvioso de Europa. E entón, claro, aquilo parecía tremendo. Despois dimos conta que realmente pois pasa bastantes veces o ano. De feito, Gonzalo Míguez, o profesor da USC, pois chamoume a atención e dixo, eso, Juan, non é ningunha novidade, que Galicia poida ser o lugar máis chuvioso de Europa. Pero unha curiosidade importante, sin embargo, é que as chuvias en Galicia, sobre todo, veñen asociadas ás borrascas e aos ventos do suroeste. Entón, os ventos do suroeste, o primeiro que atopan é a zona das Rías Baixas, entón, digamos que ven o aire, o ter que subir se enfría un pouco, empeza a deixar precipitacións por esta zona, e a medida que vai subindo máis pola Serra do Suído, 800, 900 metros, pois acaba de deixar moita chuvia, pero inmediatamente despois ten que baixar cara ao Ribeiro, e entón, nesa comarca do Ribeiro, o aire, ao baixar
volvese quentar, e xa como deixou moita humidade na provincia de Pontevedra, pois quedalle moi pouca para a parte do Ribeiro. Entón, a zona máis seca de Galicia, na que chove pois en torno a 600 ou incluso menos, é prácticamente consecutiva en poucos kilómetros da zona máis chuviosa. Así que, bueno, aí vemos un pouco a dificultade ás veces de deslindar e de poder chegar a, bueno, pois, a ver toda esa riqueza. E aquí, bueno, pois a chuvia do ano 2019, na que vemos que realmente as cousas funcionan así. Entón, estes dous autores da Facultade de Xeografía pois sacaron o que chamaron estes reximes ombrotérmicos, que sería como climatoloxías, pero nas que aquí temos a temperatura e aquí a precipitación. Entón, diferentes cores, nas que aquí sí empezamos xa a ver como realmente Galicia é un mosaico, non é esa liña recta que nos pintan a veces os nenos pequenos de clima oceánico ata aquí, despois un pouco de clima de montaña e un pouquiño máis de Mediterráneo, xa está, non, aquí hai moitísimos, incluso tendo en conta a variabilidade anual, ainda así, pois vemos diferencias bastante importantes. E, bueno, esas diferencias, lógicamente, pois reflíctense nos valores, aquí, o que vos dicía, non? Unha cidade como Vigo, na que choven casi 2.000 litros por metro cuadrado, eso é realmente impresionante, eso hai que pensar que en cada metro cuadrado hai máis de 2 metros de auga ao ano que están caendo, é unha cantidade increíble. E tempo tiveramos unha visita de xente de Alemania, non o creían, pensaban que era que eu non sabía falar inglés, e entón chamaban a Vicente, decían, Vicente, 2 meters of water, pois sí, 2 meters, e sin embargo, bueno, pois Ourense, en fin, ten 817, incluso hai lugares os que teñen menos, e, bueno, pois en Xeadas, obviamente, tamén hai diferencias. E entón, bueno, vou a parte de meteoroloxía, xa vou rematando en 5 ou 10 minutos, pero realmente esta última parte foi a que a min ensinoume que en Galicia existen estos microclimas, e de feito, collín casos, bueno, non puxe a data, é o do 2021, collín casos moi cercanos, por exemplo, ese mes de xullo tan frouxo que tivemos, pois en parte estivo motivado por situacións deste tipo. Isto foi un domingo 4 de xullo, entón, bueno, mellor este mapa non o vedes ben así de primeiras, pero, bueno, aquí está a Península Ibérica. Estas zonas vermellas representarían o anticiclón e as zonas verdes representarían as baixas presións. Entón, isto é unha anomalía porque realmente o que tería que pasar sería nesta época do ano que o anticiclón estivese aquí, e entón nos deixaría eses ventos de nordeste e nos deixaría pois as típicas situacións de sol, pero como os dixen antes, a meteoroloxía de variabilidade, os meteorólogos nunca traballamos casi nunca na normalidade, así que sempre temos que estar vendo estas situacións. E, bueno, un día como este, 4 de xullo, domingo, ventos de suroeste, borrasca relativamente preto, pois, bueno, fixadevos neste mapa, estos son as chuvias que se registraron ese día. Entón, os que estabades aquí, apenas non tivestes chuvia ese día. Sin embargo, os que estiveron na zona das Rías Baixas, estivo chovendo prácticamente as 24 horas. Entón, houbo xente ese día que tivo a impresión de que o día foi un desastre para estar no verán, pero houve outras persoas, os que estabades aquí, por exemplo, Coruña ese día tivo 23,5 graus de máxima, e non choveu. O promedio das temperaturas máximas de Coruña no mes de xullo é 22 e pico, así que ese día foi bo en Coruña, de que os de Coruña o mellor pois non lles pareceu todo bo. E este mapa é de temperatura, e entón, atención, Mabel, porque aquí vemos que este día a temperatura máis alta de toda Galicia rexistrouse en Ribadeo. Entón, o problema que temos coa Mariña non é soamente que tendamos a resaltar moito o tema das nubes de estancamento, que é verdade, porque o tema das nubes de estancamento é como unha coletilla. Cando temos situacións de nordeste, pois para non dar a información en 10 segundos e dicir sol e calor e adeus, pois entón decimos, os ceos estarán despexados, agás na Mariña, onde haberá nubes de estancamento. E é verdade, moitas veces hai esas nubes de estancamento, é verdade que abren e tal. Tamén afectan aquí, a parte da Costa da Morte. E tamén aquí, sí, aquí tamén moito, efectivamente, nesta comarca. E de feito tamén nos pasa aquí, que ás veces esquecemos destacar esa outra parte cando a meteoroloxía é máis bonancible que no resto de Galicia, porque seguramente este día, eu estou seguro, e Mabel o mellor tamén lle pasou, que non, digamos, transmitimos máis
A parte mala, pois domingo, ceos cubertos, chuvias, nada, isto, bueno, pois un día que non se pode aproveitar para actividades ao aire libre, e o mellor esquecemos de decir, agás na Mariña, ou agás aquí nas comarcas de Bergantiños, Soneira, nas que, bueno, Soneira non tanto, pero a zona de Bergantiños, Coruña, como os ventos son de sur, claro, que é o que estaba pasando aquí? Os ventos de sur, aporte continuo de humidade, chuvia, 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 pero cando o aire, verán, tampouco é que teña tantísima humidade, ten que subir aquí a parte esta de mesón do vento, e cando baixa, pois xa non ten humidade, e entón aquí chega un pouco máis quente, un pouco máis cálido, e sen precipitación, co cual, bueno, pois son días nos que realmente vemos eso, esa variabilidade meteorolóxica da que vos falaba. 18 de xullo, domingo tamén, o día 17 foi o máis cálido de todo o mes de xullo, temperaturas elevadísimas, avisos por todas partes, e fixademos tamén un pouco a parte psicolóxica, que tamén decía antes Mabel, e nos é verdade que ás veces temos que facer tamén de psicólogos, pois este día foi domingo, e entón de repente vemos mapa de temperaturas, 36 graus, bueno, por aquí 28, 25, nesta parte, pero fixademos por aquí, 21, 22, o día anterior tiveran 30 e pico, se vemos a situación sinóptica realmente, bueno, anticiclón aquí ao norte, esta sí que é a típica do verán, anticiclón ao norte, isto chamámoslle unha dorsal, é a zona de aire cálido que vai entrando dende o norte de África, bueno, un poquinho de nordés, pero, bueno, en xeral, unhas condicións óptimas para ter unha xornada de sol e de calor. E que foi o que pasou aquí? As néboas. Entón, isto tamén é unha cousa que pode diferenciar moitísimo unhas comarcas doutras. E de onde veñen estas néboas? Estas néboas son, chamámoslle néboas de advección, non son as néboas do inverno que se forman no interior, cando o aire frío é moi pesado, entón se queda pegado ao suelo e se acaba condensando. Estas son néboas de advección. Entón, outra particularidade dos climas galegos é a temperatura da auga, que tamén aí hai sempre moita discusión. Pero, bueno, o que non ten discusión é que cando temos varios días de vento norte, a auga por aquí se pon fría, e cando os ventos sinópticos se calman, comezan a funcionar as brisas. E que son as brisas? Bueno, pois as brisas é simplemente que a auga ten moita capacidade calorífica, é dicir, hai que darlle moitísima enerxía para que suba a súa temperatura, e a terra ten menos. Entón, o sol quenta a terra, o aire que está en contacto coa terra pesa menos, sube, e entón entra aire dende o mar. Se o mar está moi frío, ese aire que pasa sobre o mar tamén baixa a súa temperatura, non é capaz de conter a humidade, e entón chega a néboa. E é unha néboa que, ademais, ten esa alimentación continua e pode estragar facilísimamente pois xornadas de praia ou aire libre ou de lecer, e son difíciles de pronosticar, porque igual que as tormentas son fenómenos bastante locais, é fácil decir que, bueno, mañá previsiblemente entrarán néboas, pero esas néboas van a ser persistentes, van a estar en todos os lugares, non? Pois é difícil. E despois, cando facemos a comunicación destas situacións, hai que advertíllelo moito a xente do interior, porque canta xente un domingo vai a coller o coche, vai a facer unha hora, hora e pico, para chegar á praia, e a 5 km de chegar, pois ter esta situación de néboas. Outro caso, un caso, tamén un sábado, un fin de semana, neste caso de calor, pero, bueno, aquí entramos na parte, digamos, un pouco peor para esta comarca na que estamos, e é situación típica, bueno, teríamos que quitar isto de ecuación, pero, bueno, isto realmente a nos non nos afectaba, situación típica do anticiclón entrando en forma de cuña e os ventos que chegan do nordés. Entón, o que pasa estes días, isto é a insolación, o sea, digamos, o 100 sería que todas as horas do día estive o ceo completamente despexado, e o 0 que non estivo o ceo despexado, que non vimos o sol en ningún momento. Entón, esta tamén é unha situación bastante típica, de feito, se cadra é a máis frecuente no inverno, cando temos estes ventos, aquí fixadevos ceros, o sea, que aquí en toda esta zona da Mariña non viron o sol en todo o día, aquí non moito, e, bueno, sin embargo, canto máis ao sur, pois víamos máis temperatura. O 18 de agosto, pois tamén algo semellante, pero aquí o que quería sinalar é o tema da temperatura da auga do mar, tamén algo que moita xente ás veces pensa que non ten que ver coa meteoroloxía, de feito nos chaman e dicen, bueno, seguramente non saberedes, pero por qué? Bueno, pois sí que o sabemos, porque é un fenómeno que se chama afloramento costeiro. Entón, cando o vento sopla de compoñente norte, a auga que está sobre a plataforma no Atlántico se ve desplazada cara ao interior, e entón xurden augas que están máis profundas, afloran, por eso se chama
afloramento costeiro. E non así no Cantábrico, porque eses ventos de norte no Cantábrico que fan é acumular auga contra a costa. Entón, ainda que non teña moitísima radiación solar, esa auga acaba gañando temperatura. Entón, se ven na Mariña de Lugo, pois non teñen, ou incluso, bueno, esta zona é un pouco máis de transición nese sentido, pero a diferencia entre a Mariña e as Rías Baixas sí é moi forte. Entón, na Mariña non teñen tanto calor nin tantas horas de sol, pero a temperatura da auga é bastante máis elevada. E, sin embargo, bueno, pois na zona das Rías Baixas as temperaturas son máis baixas. E non sempre decimos para animar a xente que isto é un pouco incómodo para disfrutar das praias, pero esa auga, como ven de zonas onde non chega a luz, é unha auga que ven con moitos nutrientes, entón unha vez que aflora, coa luz, pois hai as explosións de fitoplancton, bueno, funciona igual que en terra, empezamos a activar a cadena trófica e por eso as nosas augas litorais pois son realmente tan ricas en productividade primaria. Entón aquí, isto é unha imaxe de satélite, vémolo clarísimo, pero bueno, incluso así, pois hai matices, non? Entón, por exemplo, pois, bueno, isto é a Ría de Arousa e vemos claramente como non é o mesmo, ni moito menos, estar en Boiro que estar na Lanzada. Pode haber ata 5 ou 6 graus de diferencia. Unha zona que van moito a xente de Santiago, por exemplo, que é a Ría de Muros, pois é o mesmo, non é igual estar nunha costa que noutra, e, bueno, vos aquí coñeceredes moito mellor esta zona que a min, pero normalmente, se vamos a estas zonas de Arteixo, pois teremos as augas moito máis frías, pero se vamos a Miño ou estas zonas máis do interior, pois a auga vai estar un pouco máis quente. Entón, bueno, isto forma parte tamén do microclima, e, bueno, saquei así algunha situación máis, pero, bueno, xa non vos quero aburrir, isto é o mesmo un pouco porque no inverno, non? Pois unha situación na que poden caer ata 100 litros por metro cuadrado por aquí, é prácticamente nada nesta zona. Un mapa moi curioso, por exemplo, que de febreiro deste ano, no que, bueno, unha das zonas que tivo máis radiación solar foi precisamente esta na que estamos agora, porque, bueno, hubo moito predominio dos ventos de sur, e, bueno, pois unha situación de moitísimo frío tamén, na que de vento norte, na que as chuvias pois se concentran. Cando hai moitísimo frío, normalmente as precipitacións non suelen ser moi cuantiosas, por isto que vos decía, porque o aire frío ten menor capacidade de conter humidade, e por eso, bueno, pois, ao mellor nunha situación de borrasca como a esta, con moita inestabilidade, pois hai zonas de Pontevedra e Ourense nos que apenas chega a haber ningunha precipitación. E aquí, bueno, pois vemos a mesma situación de suroeste, moitísima chuvia acumulada aquí, nada pola vosa zona, nada pola costa de Lugo tampouco, e o mesmo en sol. Aquí, pois este día, 28 de xaneiro, na costa de Lugo, tiveron ausencia de chuvia e bastante sol. De feito, a costa de Lugo sería o clima atlántico máis puro que temos en Galicia, realmente, e tamén aquí esta zona, porque é onde menos variabilidade de temperatura promedio hai entre o inverno e o verán. Como no inverno predomina o vento de sur, pois os que estades por aquí normalmente non tedes temperaturas tan baixas, porque xa vos digo que o aire vai gañando temperatura, e no verán é o contrario, como os ventos predominantes son de norte, pois aquí as temperaturas non acaban de ser nunca, ou, bueno, casi nunca, demasiado elevadas. E nada, xa como conclusión, bueno, pois o que vos estaba contando agora, que Galicia topase nun cruce de camiños, que a interacción da orografía coas situacións sinóticas pois produce estes patróns moi diferentes, e que, bueno, poidamos encaixar as diferentes comarcas nesta clasificación de Köppen, realmente os microclimas están presentes, e, bueno, eso obviamente pois dificulta bastante a comunicación correcta das situacións, e, bueno, pois é moi difícil tamén para nós abarcar todas as particularidades que pode ter unha xornada concreta na comunidade galega. E nada, aquí vos presento unha estación meteorolóxica de Meteo Galicia, que son estos pedros. Bueno, grazas.